descubre a provincia de Lugo coa Deputación.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete.
Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo. Que sempre descubrirás algo un pouco diferente. Que aínda que perdas, sempre sairás gañando. Que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta. Porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben.